Andando. Seguir andando, no se pare nadie. Antón, tuya. ¡Acción! No ano 1997 comecei a pensar en Mareas Vivas. Tiña que ser a primeira teleserie, o primeiro produto de ficción feito íntegramente en Galicia, pero con episodios dunha hora de duración e gravado en parte en exteriores naturais. Televisión de Galicia apostou polo proxecto e a división audiovisual do Grupo Voz deulle a cobertura empresarial e un puxe necesarios. Pero Mareas Vivas, a fin de contas, é un conxunto de historias, e as historias o que necesitan son personaxes. Todo comeza cando un xuiz novo chega á vila de Portozás. Póñame un té calquera. Xa lle contarei noutro momento que eu disparme. E que, de visita en Portosás, é bonito isto, Non, veño para quedar. Chámome Andrés Domínguez, incorpórome como xuiz. Un xuiz? O meu personaxe, Andrés Domínguez, é un abogado da empresa que traballa na Coruña, nun consulting de abogados, que leva varios anos traballando, gañando moitos cartos e todas esas cousas. Entón, un día, el recorda que a súa primeira vocación era a de ser xuiz, non? E, casualmente, chegalle unha carta na que se lle notifica que lle concederon unha praza de xuiz en Portozás. Entón, o personaxe empeza a sufrir unha serie de problemas tamén que veñen dados por estes personaxes secundarios que aparecen aí, que visitan o xulgado todos os días, entre eles, por exemplo, a Pitusa, que é a secretaria do xulgado. Novato. Que di? Nada. A toga era do xuiz que había antes. Nin me acordei de que tiña que levar toga. Quédame ben, verdade? Digno e maxestoso. Un pouco a liña da acción deste personaxe é que está continuamente alucinando con todo o que pasa ao seu redor, non? O personaxe tamén vai sufrindo unha serie de cambios na súa persoa. El viña ben da cidade, ten unha exmoza na cidade que así máis ou menos do seu ambiente. Aquí de repente atópase nunha situación completamente diferente, coñece a unha muller moi especial que se chama María Ares, que é viúva. Eu ainda non son viúva, son unha muller dun desaparecido. Sí, comprendo. O seu home desapareciu nun suposto naufraxio. Entón, ela, digamos, que trata de levar a súa vida adiante con moi pouquiños recursos. É nai dunha nena de 10 anos e vive soa nunha casa que ten hipotecada. Pero eu podo botar unha man. Segue alugando a planta de arriba. María Ares é unha muller un pouco, segundo o vexo eu, unha muller un pouco contradictoria no sentido de que é moi tenra, é moi amable, moi doce. Ás veces é moi insegura, por eso consulta todo coas súas amigas, que é Berta, a médica, ou a mesma Celia, que é a dona do supermercado no que ela traballa. Pero Andrés é un caso especial. É agradable, simpático, guapo. Paréceche? Ai, non sei. O meu personaxe chamase Berta Díaz, é unha médica nova en todos os sentidos, é unha persoa moi moderna, ten 30 e poucos anos, destinana a un pobo que se chama Portozás e pasa case todos os capítulos renegando de Portozás, pero, bueno, interiormente tíralle máis do que pensa.
tanto pola xente que coñece, sobre todo por algunha, en concreto o personaxe que fai Luis Castro, o Petróleo, por diferentes motivos. Ven aquí. Ven. Eu non son de flor. Ven aquí. Son máis... Eu que sei, Petróleo, pois é boa xente, o mariñeiro, que xa non é mariñeiro, que agora leva o bar da confraría de pescadores, é un tipo así, gustenlle o mundo das mulleres, é un pouco mentireiro. Atendede todos. Isosaki, Samurai Kung Fu Karaoke Hyundai Mitsubishi, ten clase ou non? ¿Qué pasa en Boca? Pero é moi noble, moi... É boa xente, non sei, a ver o que vos parece. Mareas Vivas é unha mestura de xéneros. Hai drama, pero tamén hai comedia. Da comedia ocúpanse certo par de elementos. Repite comigo, señor xuiz. Repite, señor xuiz. Señor xuiz, Non sei que me pasa, non sei que me pasa, pero vindo cara ao xulgado, pero vindo cara ao xulgado, pareciume ver a Santa Compaña xogando hockey a patins. pareciume ver a Santa... a Santa Compaña ni mental, Queríamos contar un par de anécdotas da serie. Bueno, pois da anécdotas eu tuve hoxe unha sin ir máis lonxe. Imos máis lonxe. Vamos un poquinho máis lonxe, Sí, vamos, vayamos máis lonxe. Vamos ir un poquinho máis lonxe. Sempre hai que borrar joellas, sabes? O meu personaxe é Evaristo Currás, que é un perseveiro furtivo e digamos, o ilegal desta serie. Faltaba chiste. Gracias, Ladillao. Teo o meu compañeiro Ladislao. Ladillao pos amigos. Parelle de feito para os amigos. Sí. Este é a respeta, este é unha arma fundamental para o meu personaxe. Dame as gafas, senón non me fajo a decir toma Ladislao. gafas. Ahora pega a miña claridade. Chámame Ladislao por Cubala, porque o meu pai, o señor Couto na afición, era o cacique daqui, bueno, chamalle cacique, pero un empresario, un deses homes que dan vida a unha vila. Bueno, é o cacique, non? Ti chamalle Para cacique. entendernos é o cacique. Pero, claro, ten cartos. Entón puxeme Ladislao porque ele xogou ao fútbol por Cubala e tal. Deiche estudios. Quixen facer de ti un home con preparación. Abogado. O meu fillo abogado. E para qué? Graduei que fuiste... Miro pros fillos dos outros. Uns andaron a mar. Outros empezaron de peóns. E saíron adiante, sí, señor. E ti quen és en min? Nada. Ramón Couto é un exfutbolista que fixo fortuna, é un industrial importante na vila de Portozás que, por a súa posición, consigue casi todo o que se propón. Case todo, porque ten unha inimiga íntima que é nin máis nin menos que a alcaldesa de Portozás, unha muller todoterreo que, ademais de ser alcaldesa, é peixeira e propietaria do supermercado, Celia Rei. Non vou permitir que a estafes, ladrón. Non vas impedir que compre a casa. Non esteas tan seguro. A casa de Maroto vai ser miña polas boas ou polas malas. Méteo na cabeza. Eso aínda está por ver, Menchiño. A Ramón Couto casi todo lle sai ao revés. Vanlle ben os negocios, pero ademais de ter que enfrontarse continuamente a Celia Rei, a verdade é que os seus fillos non lle saíron como el quería. Ladislao é un abogado, un picapreitos sin fortuna, pero a súa outra filla, irmá de Ladislao, Paula, é unha voluntaria, unha ecoloxista que traballa en protección civil e parece non ir polo mesmo camiño do pai. Síntese, por exemplo, máis próxima a Mangui, que é un mariñeiro da pesca do día, e xuntos frecuentan o bar de Petróleo. Mangui e Paula, encarnados por dous actores noveis que nunca fixeran nada antes de Mareas Vivas e que son María Louro e Xaquín Camaño. Eu a Paula vexo como unha rapaza demasiado soñadora, non diría eu. Ten un carácter un pouco a chavala, así... Revirado. Forte. Por que revirado? Porque non se entendo nunca. No, a verdade é que se levan... Lévanse ben, home, pero... Majo e Paula sempre están discutindo porque non teñen a mesma forma de pensar sobre a vida, non? No, é que eu penso dunha maneira e ti non pensas. Mais así como é, non? E Paula ve todo como debería ser. Esa é a diferencia que hai entre eles, pero polo resto, moi ben. Pero unha cousa, por que me dis que para min é moi fácil falar? Ai, loco, non o sabes. Se soubese non te preguntaba. Ai, non o sabes, pois vouche dicir, nena. Porque ti és filla de rico, sabes? Porque sempre tiveches todo e sempre has de ter, sabes? E se eu fose así, tamén faría igual, coas baleas e máis coas focas e máis con todos eses... Estásme dicindo que son unha nena
nena mimada, unha nena pija. Estásme dicindo que as miñas comisións nacen nos cartos do meu pai. Estásme dicindo eso. Muller, eu non... Mira, vaite pro Mar do Norte. Claro, porque o Jalbo xa estivera anteriormente en un barco brasileiro que tiña unha orilla de carallo. Adeus. Hasta mañá. Adeus. Sabes con quen estaba falando? Con Tonito, o alcalde de Cornelio. Estabas enojando de mí. Por unha festa de Reyes. Vamos a primera. Alcaldesa. Aleluya, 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 aleluya. En Portozás hai de todo. Hai unha igrexa e un párroco que se ocupa desta igrexa, don Amancio. Directo, Florencio, hai que ir directo. Directo a onde, don Amancio? O que che temos que falar. Necesitamos te procuro. Xa sabía que o fútbol non era o seu, Nin o teu. Xa, pero pregúntame que és. E que dis? É que vou dicir? Si ou non? Non. Veña, home. Que non, don Amancio, que non. Que unha misa pinto menos que... Que unha troita en alta mar. Aí está. O da misa é o de menos. Con perdón. Portozás ten tamén subconsciente colectivo e a voz sabia deste subconsciente colectivo exprésase a través de Melgacho. Empeza por porllo preso debido á pesca e xa comprarán os demais. Sí, se cadra eso. Ti e Ladislao sodes diferentes. Pero é un couto. Ti e Celia sodes iguais. Os perdidos non saben que están perdidos ata que os atopan. Aquí está, xelado de chocolate. Que vos aproveite. A vos tamén. Adeus. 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 Ata logo. O mundo adulto de Portozás convive ca mirada sorprendida dos nenos. Iria é a filla de María Ares e comparte o seu tempo con Fito. Pois Fito é un personaxe, un rapaz da villa de Portozás, non? É fantasioso, non mal estudiante, que digamos, moi aventureiro, é moi amigo dunha rapaza que é esta, Iria. No desenrolo da serie vai vivir aventuras con ela. Vas a sacar a chuleta. Aquí está, de seguro. Ten cuidado. Tranquilo, tranquila, está todo controlado. E non vos teño que recordar o que lle pode pasar ao que cache copiado. Iria e Fito, como o resto dos nenos e nenas de Portozás, van á escola e o mestre é don Florencio. Pero vos, o primeiro que tedes que facer é ir falar coa alcaldesa. Estamos? Este asunto ten que pasar por ela. Pois veña. O saírdes da escola, por suposto. Don Florencio, en un caso de especies autóctonas como este, non? Veña, volvede sentar. Para facer que Portozás fose unha realidade, houve que construir un plató de máis de 1000 metros cadrados. E nese plató levantáronse máis de 8 decorados diseñados por Suso Montero. Pero o máis intenso desa grabación a que convivíamos todos os días, unhas 50-60 persoas, foi cando gravamos en exteriores. Para darlle vida o noso Portozás de ficción na Costa da Morte, fomos o sitio máis bonito do mundo, a Vila de Laxe.
Con todo o respeto polo galego normativo, pensamos que era importante incorporar a Mareas Vivas algúns dos rasgos dialectais da Costa da Morte, do galego que se fala nesa zona onde está ambientada a nosa serie. Por esa razón, algúns dos personaxes de Mareas Vivas, os que son naturais da vila de Portozás, empregan rasgos desa fala, como por exemplo a geada e o seseo. A geada, dicir amigo por amigo, dicir con seseo, por exemplo, cociña por cociña. Día a día, a nosa lingüista traballou con actores e guionistas para conseguir que isto estivese reflexado en pantalla e para todos nós isto supón unha homenaxe á lingua popular. Lorenzo, único que sabe do santo como apareceu na praia de Portosás, do seu valor artístico. Outra vez. Apareceu na praia de Portosás, do seu valor artístico non ten idea ningún. Apareceu na praia... A frase, desde o principio. Lorenzo, único que sabe do santo como apareceu... Apareceu! Onde apareceu? Boas, doutora. Dilo por... Ti cala, Parva. Falo coa doutora. Que tes? O mal da gaivota. O que? É un esparadrapo no cu. Entramos con ela? Casi me dá un mal cando vi. Pódese correr a voz e que? Acabouse. Non, en serio que quería, Quería. Sí, querías. Porque esta é a segunda. Pois é que me imos a Berta, agora mesmo non teño precisamente motivos para celebrar nada. E non che apetece... Que miedo! Que fui andando nos percebes. E logo agora pican os percebes, Coutinho, que iso que aprendestes no internet. Foron as ovellas de... Non quedes paramos. Tranquilo, Pois Florencio estaba ali como si nada. Porque a eles xa coñecen de antes. Claro. Vai, vai, pumba. Sí. Xa estamos co da recollida de firmas. Falei coa alcaldesa mes cos xuís. Deixasme Todos falar están si ou coí. non? A ver. Están contigo, oiches. Ei. Así que atende, por favor, e non digas máis parvadas. Queredme axudar? Pois deixádeme en paz, non lle contedes isto a ninguén. Ese verá que ten que facer. Ainda non veo Galloso. Polo visto, non sodes tan amigos como dixías, Como? Fito, Galloso xa dixo que lle era moi difícil. Bueno, pero... Ahora parecer, verdad? Non só non pensaba invitar, senón que vou pedir entremeses de caviar, salpicón de robaliza... Ai. Durante meses, un equipo de 8 guionistas escribiron os argumentos, inventaron as historias, fixeron os diálogos e editaron os guións de Mareas Vivas. Que digo eu inventaron? A verdade é que discutiron, tiráronse dos pelos e desesperáronse para que estes personaxes tivesen efectivamente historias que levarse a boca e poner en pantalla. A maioría do equipo que fixemos Mareas Vivas éramos debutantes, era a nosa primeira experiencia en ficción, pero tivemos ocasión de vingarnos. Para iso obrigamos a algúns amigos e amigas a debutar como actores e actrices. Así, Arsenio Iglesias visitou o bar de Portozás. Bos días, estou buscando a Ramón Couto. O raposo de Arteixo en persoa! Meu pai! Eu miro para eles, non?
Xosé Ramón Galloso foi reclamado polo grupo de baile de nenos e nenas de Porto Zas para que os mirase bailar. Aí estás a Galloso, non é Galloso? Ei, xa sabía eu que non ia fallar, Eu son Fito. Home, Fito, claro que sí. Pois foime difícil vir, O que pasa é que o pediches con tanta insistencia que dicen hai que estar con estes rapaces, Estivo connosco Anxo Quintela. Como é? Sí, perdón. E Carme Avendaño axudounos a contar unha historia sobre a rehabilitación de drogodependencias. A señora Avendaño coñece o caso de Manjui e quérenos dicir unhas palabras. Carmen. Pero resulta que, como a justicia é bastante sorda e moi ciega, vamos a exigir que o indulto sea xa, porque desde logo non vai a entrar na cárcel, porque non é ningún delincuente. En Mareas Vivas hai 17 personaxes fixos, ademais dos episódicos que aparecen en cada un dos capítulos. A selección, o casting de todos estes actores e actrices foi laborioso. Entrevistamos a unhas 300 persoas entre actores profesionais e non profesionais para, ao final, chegar a este elenco que conforma Mareas Vivas. Ensaiamos unha e outra vez e probamos tamén unha e outra vez. Xuís, estás escoitando? Sí, son esas. Ben, teño que marchar. Agarde, Xuís. Agora non podo, Pitusa, xa me contará, vale? Agora non, Pitusa, xa me contará. Agora teño presa. Xuís novato e tolo. Botando merda para o mar. Pero que dis? Perdón. Empeza outra vez, tranquilo. Empeza outra vez. Botando merda para o mar. Pero que dis? Outra vez. Sinto moito. Tranquila, concentrada. Ya non te preguntaba. Pois vou che dicir, nena. Eu estaba moi nerviosa. Eu cheguei ali, non había ninguén. Entrei para dentro e empecé a falar. Pensei que non me estaban grabando, eu estaba ensayando tal. Xa está tal. Eu, bueno, menos mal. Pois senón non creo que o fixera. Antes de facer Mareas Vivas, eu xa tiña bastante experiencia como director de programas de televisión e director de videoclips, pero nunca me enfrontara a dirección de actores. Por iso, cada día que acudía á grabación, sempre me preguntaba a min mesmo se esa inexperiencia sería un condicionante como a verían eles. Reixa é grande, é como un cachalote. Por un lado, pajan. Pajan, non pajan mal. Podían pajar mellor. Ganas un peso. É un tipo moi neurótico e traballa con actores que, polo xeral, son bastante neuróticos. Antón, no enfadedes. A veces cando está cabreado, non sei, bueno. Malo non é, pero cando se enfada e cando fai mal algo ten que gritar, porque senón... O que vai pasar nesta secuencia é que o mestre, que se chama Don Florencio... Atención! Ainda así, o máis sorprendente foi ter que dirixir Galiñas. Para facer a música de Mareas Vivas, eu quería algo que tivese moito de música tradicional, pero un tratamento moderno. Por iso pensei en Mercedes Peón, que compuxo e interpretou unha canción inspirada na parte máis romántica da historia de Mareas Vivas. Pensei en, primeiro, o no tipo de ritmo. Falando con Reixa, comentei un 3x4 que podería verse moi ben, que era lento, podería ter partes máis movidiñas e tal, pareceulle ben, e a partir de eso, de un tipo de ritmo, pois fixen toda a composición. Logo, a letra inspireime, como fago case que sempre eu, instintivo non é por ningún motivo, fixeime moito no persoaxe feminino principal, porque, ademais, é unha historia máis cercana dela a Galicia, porque coñezo cantidade de casos pois de desaparicións, mortes incluso e tal, e dai xurdiu a letra. E a letra leva unha estrutura tradicional, de copla tradicional, non? E así é, unha fusión de New Age que produxo Alberto con moi bo gusto, e aí está. A ver, a vos pareceu vos ben? A ver que lle parece ao público.
mestura que sinto por dentro, mais estou